Amigas e amigos, benvidos unha semana máis ao Xornal Escolar. Celebramos o Día das Bibliotecas Escolares no Colexio Filomena Dato de Barbadás, onde Justo Calviño e o seu neto inventaron uns contos moi chulos. Justo Calviño, veciño de Barbadás, e hoxe está no Colexio Filomena Dato para unha actividade moi especial. Contenos un pouquiño que vamos facer aquí. Bueno, pois o que me comentaron os do colexio é que, bueno, celebrando o Día das Bibliotecas, pois querían facer un acto con respecto aos rapaces, no que, pois aparte de contarlle unha serie de relatos, pois incidíramos un pouco no que é a cultura, as tradicións, a idiosincrasia do que é o pobo de Barbadás, ou a veciñanza de Barbadás. E nese senso, pois, pode que se eche unha das persoas adecuadas. O libro que está pendente de ser publicado, pois, titúlase Os contos do avó, e, de algún xeito, é a miña resposta a unha inquedanza que ten un neto, que teño un neto, que ademais é alumno deste centro, e que pasou connosco as vacacións de verán.